Programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canal Rías Baixas. Empezamos unha nova edición do programa Falemos e hoxe estaremos e analizaremos digamos que a situación, o porqué, a documentación e que nos leva e que leva a algunhas das asociacións e investigadores a manter que Cristóbal Colón ten a súa orixe en Pontevedra, non só en Galicia, sino en Pontevedra. Estaremos co presidente da Asociación Cultural Celso García de la Riega, Guillermo García, e co investigador Juan Carlos Blanco sobre Colón. Ademais, o ano que ven, no mes de maio, habrá un foro internacional en Pontevedra e nos veñen a contar tamén cales son os poñentes e cal será un pouquiño a temática que se vai a debatir neste foro. Estará connosco tamén para analizar digamos que a xestión política no Concello de Caldas de Reis e ademais tamén a variante e os problemas que está traendo a proposta de variante do Ministerio de Fomento para o Concello de Caldas, que tamén afecta a veciños de Portas. Estaremos e hoxe analizaremos co portavoz do Partido Popular neste Concello, Fernando Pérez. E abrimos este turno de análisis de profundidade dun dos sectores importantísimos para Galicia e principalmente na costa, vale? A Ría de Arousa é a máis productiva. Estamos a falar do Mexillón de Galicia e o facemos co secretario xeral deste Consello Regulador Mexillón de Galicia, que é Joaquín Garrido. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, Antonio, gracias por a invitación. Como está a situación, principalmente estos días que estamos... Pechados. Que estamos pechados. Por resumen, pechados. Pero eso non é estar na casa a esperar, non? Non. Hai que traballar igual, o que pasa é que non se pode extraer e comercializar. Correcto. A situación é que dende hai xa uns días estamos a ter unhas medicións de toxina, vamos a simplificarlo así, moi elevadas, e eso estáse a transformar en un volumen de bateas pechadas por esta marea, pois que está rondando aproximadamente o 91% a día de hoxe. Eso quere dicirse que hai desabastecemento en fresco ou todavía non porque se pechou fai pouco? A ver, desabastecemento... De produto local, me refiro.
Si hai, dende o punto de vista de que tes en estes momentos únicamente o 10% das bateas que están instaladas en Galicia que podan sacar produto ao mercado. Podería haber algún produto en elaborados, etcétera, etcétera? Seguro. Que pasa? Que o fresco neste momento, con esta situación, está completamente imposibilitado. Falamos do sector o sector do mexillón de Galicia, sí. Bueno, pois é un sector importantísimo, 3.573 bateas. Fáganos unha foto para a audiencia, o sector o conoce ben, pero o resto de audiencia posiblemente conveña refrescarlle. Fáganos unha foto de como está o sector, como están as bateas, canta xente, cantas asociacións temos dentro do Consello, cantas bateas están non asociadas, pero que están aí e que están producindo. A ver, o resumo máis xeral pode ser que o Consello Regulador neste intre conta con 2.100 asociados dentro do sector productor, desas 3.400 e pico, 3.500 bateas, 2.100 pertencen ao Consello Regulador, e ao mesmo tempo contamos con aproximadamente 55, 57, é un rexistro que ten vida, é dicir, unhas veces entran empresas, claro, outras veces salen empresas, quero dicir que entre 55 e 60 empresas dadas de alta que poden comercializar produto certificado. E asociacións temos unhas 45, según datos publicados pola Xunta? Seguramente poida incluso haber algunha máis. Que pasa? Que nós como Consello Regulador o que contemplamos son os titulares. A nós, nese sentido, os titulares que pertencen ao Consello Regulador son os titulares de batea e as empresas conforman tamén o seu directorio en función de que sexan transformadores ou comercializadores de fresco. Unhas 1.000 e pico, 1.200 ou 1.300 sí, estarían libres sin asociación? Non creo que se podan dicir libres son todos. Isto é voluntario. Bueno, a cuestión para que me entenda e para que nos entenda a xente, digamos. Hai aproximadamente 1.000 e pico bateas que non están integradas no Consello Regulador? Sí, é correcto. E estamos falando de que os datos que manexábamos nos últimos anos, non nos últimos, pero fai 7, 8 anos, eran 250 millóns de kilos que se extraían das nosas bateas da nosa ría. Que está pasando nos últimos anos e en canto estamos de producción, por exemplo, ano que teña ben cerrado o 24? Encantaríame poder dar unha resposta que fose tan contundente como está a pasar isto. Tal cual, as cifras que nos manexábamos históricamente andaban nunha media de 250 millóns de kilos producidos por ano. Mais ou menos no 22 empezamos a notar certa caída, e esa caída constatouse dunha forma clarísima no ano 23. No ano 23 a produción galega caeu ata os 178 millóns de kilos. Esa producción, eses 178 millóns de kilos, hai que ter presente que como cifra está ben, quero dicir, vale, son moitos millóns de kilos, pero o que se constatou tamén nese ano é que os rendementos non estaban a ser positivos, non estaban a ser bons. Cando falamos de rendemento, falamos de carne en kilo de mexillón. Falamos de carne en kilo de mexillón. E evidentemente as pezas que podían participar nun kilo fluctuaron. Normalmente falábamos dun número de pezas de media, e no ano 23 disparouse, por decirlo de algún xeito. É dicir, había que meter máis mexillóns, máis unidades de mexillón por kilo que antes. Correcto. Que datos desde o punto de vista de os centros de investigación, desde os propias investigacións que ten o Consello, a Xunta de Galicia, etc. Por onde vai a ruta? Cales serían os factores? Multifactorial. O problema é que sempre votamos e queremos botar a culpa a algo en concreto, e o que temos que ser conscientes de que son múltiples os factores que poden afectar nun momento determinado. Temperatura da auga, clarísimamente. O ano 23 mostraba unhas vamos a chamarles irregularidades con respecto a series históricas que amosaban que a temperatura non viña sendo anormal, carestía, non tiñamos tido as mareas vermellas como as que estamos a sofrir hoxe en día. Eso pode ser tamén un reflexo da cantidade de alimento que conteñen as augas.
E, polo tanto, o que sí podemos dicir é que múltiples factores afectaron nunha especie de tormenta perfecta, que foi a do ano 23. No ano 24, que tamén xa está pechado, mantívose esa produción de 178 millóns de kilos, pero que sí empezouse a notar unha melloría en termos de rendemento, en termos de crecemento do animal, en termos de número de pezas kilo. E vamos a ver que pasa co 25. Como está indo? Que datos lle chegan, aínda que sean moi provisionais? Moi provisionais. O 25 comenzou sendo un ano que todos dicían de recuperación, que todos dicían pinta ben. Que pasa? Que despois fixo unha caída, unha baixada, e cando estábamos empezando a recuperar, tivemos este episodio de toxina, que é o que está a manter agora mesmo o que dicíamos, o 90 e pico % das bateas de Galicia pechadas. Volvemos ao mesmo de sempre. Este episodio non é unha cuestión extraordinaria, o que falábamos antes de estar en antena. É un episodio que máis ou menos cada 10 anos vense dando. 95, 2005, 2013, e agora máis ou menos pinta, en función do tempo que se manteña, que 2025 son eses 10 anos. Bueno, entre outras cousas, a natureza, o noso produto é completamente natural e estamos sometidos aos designios, en ese sentido, da propia natureza. Con esta situación, digamos que o sector chega a un acordo ca Xunta para que se amplíe, digamos que as cordas postas por bateas para tratar de compensar. Influye tamén, ou hai, polo menos, preocupación ou estudios ou proxectos pilotos para cambiar o modo de cultivo, non sei. Hai algunha acción por aí ou algunha proposta? Aquí temos que diferenciar dúas cousas. O número de cordas que están admitidas para cultivo na batea está determinado, son 500 cordas. O que se pode modificar en determinadas ocasións son o número de colectoras, o que permite a captación de semilla. Solo para semilla, solo para captación, non son para produción. Correcto. Vale. Entón, usted matice todo o que teña que matizar. No, a ver, non se ten por que coñecer en tanta profundidade. Entón, si hai momentos nos que se discute o número de cordas colectoras, no que se falan ou no que se abren vías de comunicación ca administración, e cheganse a puntos de acordo nos cais, pois, aumentas o número de cordas ou manténse o número de cordas ou ábrese máis tempo a posible captación vía colectoras. Son cuestións de xestión que entendemos que son levadas a cabo pola administración, que é a competente neste caso, e que ten que ter o respaldo científico. Pero que axuda ao sector, porque, lóxicamente, unha cousa xa coller digamos que a semente ou a mexilla pegada na batea ou ter que ir a buscala, non? Cos problemas que leva todo eso. Pero aí estamos, ou aí entraríamos nesta dicotomía semilla de pesca, semilla de colector, semilla de pedra. A ver, non penso que sexa nin mellor nin peor, nin que guste máis unha opción ou outra. Veñen, por decirlo de algún xeito, en distintos momentos do ano, permiten manter unha ciclicidade na produción e, polo tanto, os dous recursos son interesantes para o sector produtor. Bueno, teño que preguntarlle por unha noticia que se publicaba este luns. Este luns? Sí, este luns o día 16, se foi o domingo. O domingo, que publicaba o Faro de Vigo e firmada polo seu novo delegado, Manuel Méndez, sobre digamos que a contrariedade ou a polémica que pode haber sobre a DOP. Me gustaría que faláramos tamén de a DOP, desta noticia, se é realmente, ou vostede ten esa información que Manuel Méndez publicaba de que Omega resta a legitimidade á DOP de Emisión de Galicia por diferencias de intereses, etc. E abordamos tamén a DOP, o porcentaxe que hai, que se comercializa baixo esta DOP, a importancia que ten, todo o que queira contar por aquí, señor Garrido. A ver, Antonio, díxeches unha palabra que é clave, intereses. A DOP non ten intereses. O interés que ten a DOP é a protección dun produto galego, que neste caso é o mexillón, e que está amparado por un sello de calidade diferenciada concedido por Europa. A primeira de un produto do mar en Europa. A primeira dun produto do mar en Europa. Hai 18 anos, non? 18, sí. Estamos falando do 2002. Correcto.
E, polo tanto, nós non entramos a interese. A noticia, sí, evidentemente, somos coñecedores da mesma. Non vamos a discutir, non vamos a opinar acerca de o que simplemente é unha opinión, unha máis, que pode ter alguén pertencente ao Consello Regulador ou ao mesmo sector. Por que? Porque creo que non é propio. O Consello Regulador é unha entidade acreditada. Isto ten un significado. ENAC, que é a entidade de acreditación certificadora nacional, monitoriza, revisa, audita todos os nosos procedementos, é dicir, as cuestións relativas a conflicto de interese caense por sí solas, non hai máis volta. As cuestións relativas a se o Consello Regulador defende en Europa intereses, o Consello Regulador é membro fundador da EMPA, a entidade de produtores de moluscos a nivel europeo, dende hai 20 moitos anos, 24, 25 anos. Que quere dicir iso? Quere dicir que o Consello Regulador leva un cuarto de siglo defendendo os dereitos dos produtores de moluscos a través desta entidade da que somos socios fundadores a nivel europeo. O bo que ten o Consello Regulador é que a xente ten a súa capacidade de expresar a opinión correspondente no momento que toca, que son as eleccións, no momento que toca se és membro do pleno nas sesións do mesmo ou directamente dirixíndose ao Consello para que podamos correxir, mellorar cuestións que podan estar no día a día. Non hai ningunha preocupación por as cuestións plantexadas porque entendemos que son desafortunadamente malos entendidos. Fálenos dos datos de mexillón certificado. Ano 24, os datos que teña, ano 23, 24, 25 do que leve. Viñamos máis ou menos dun total de certificación de en torno a 26, 27 millóns de kilos no ano 2023, no 24 afundiuse, repito, foi un ano tremendo, ata case que 11 millóns de kilos, e no 2024 repuntamos até os 18 e un pouco millóns de kilos. 18.700, decía sí, a Xunta, máis ou menos. Eso estabas falando de un 10% da produción, máis ou menos? Sí, pero o problema é que, por que falamos dun 10% da produción? Quero dicir, somos un sello de calidade diferenciada, somos voluntario o feito de certificar. Eu non podo, como Consello Regulador, enténdase, obrigar a ninguén a certificar o seu produto. A parte, ten que cumprir os requerimentos para poder ser certificado. Consecuencia, tendo presente esta premisa, o Consello Regulador certifica todo aquelo que os produtores e as empresas integradas no Consello Regulador queren certificar. Claro. Non hai máis. O digo porque dende o punto de vista que lle quería plantexar é que o que se loitou por ter unha DOP no mar que, digamos que é un distintivo de marchamo de calidad totalmente diferenciada, de aí ven a denominación de orixe protexida, igual que temos no mundo dos viños, e temos aquí o viño da DO Rías Baixas, e iso, digamos, que é o que nos diferencian nos mercados exteriores. Non sei como isto afecta ou pode afectar de aquí a non sei cantos anos, a medio ou largo plazo, que o mexillón de Galicia, si leva DOP, compite nos mercados diferenciados con respecto ao resto dos produtores, dos países produtores, e se non o leva, pois ao mellor non pode competir aí. Entón, aí era donde a importancia de que un se aposte ou non se aposte, así como entendemos os de terra que o viño que tenga garantía é o que vai dentro da DOP, dentro do Consello Regulador e certificado, e non o que se vende por fora, digamos que a granel ou viño de mesa. A ver, temos que retrotraernos a que... Ahora, son dous produtos totalmente distintos. Completamente, pero voltamos a orixe. Que é un sello de calidade diferenciada? Un sello de calidade diferenciada, unha DO, unha IG, o que ven sendo é unha ferramenta que Europa nun momento determinado pon a disposición daqueles que compiten nos mercados que son asimétricos, que son globalizados. Por qué? Porque competir nun mercado
globalizado implica que ti como productor europeo tes que cumplir cunha serie de regulacións, taxas, etc., que o productor do país X non ten por que cumplir con elas. Entón, un produto semellante ao noso vai estar entrando en competencia co noso producido en Galicia nunhas condicións completamente diferentes. Entón, Europa o que dixo foi identifica o produto feito aquí, identifica o produto que ten unha tradición, ao mesmo tempo buscaron fixar población en zonas objetivo 1, etc., pero facilita esa ferramenta para que os produtores podan defenderse de produtos externos. A competencia é cruda, a competencia é tremenda, é máis que vai a ser. Esta é unha realidade. Correcto. Entón, eu son dos que penso que tes que aproveitar calqueira ferramenta que che permita nun momento determinado facer ver a aquel que ten que traballar para dispor de diñeiro que quera gastalo e que quera gastalo no teu produto. Por qué? Porque se ti non usas se non empregas esas ferramentas, esa persoa pode ser reclamada, pode chamar a atención calqueira outra cousa que non é un produto verdadeiramente, como no noso caso, Mexillón de Galicia. Entón, que ofrece o Consello Regulador? A garantía ao consumidor final. Por qué? Porque o consumidor final que quera exercer esa decisión de compra dunha forma consciente, real, que quera dicir, pois mira, estes cartos que me custan tanto gañarmos, os quero dedicar a este mexillón. Por qué? Porque galego, porque me interesa, porque me gusta, porque é un elemento diferencial. Sabe que se quere buscar realmente eso, o que ten que buscar é o selo do Consello Regulador. Non hai máis. É unha capa de seguridade para o consumidor final. Claro, eu así o entendo. Estamos de acordo. Eu así o entendo, e entón, por eso que chama a atención que se certifique tan pouco porcentaxe da produción. O que pasa é que se vende todo, porque a produción toda a produción se vende, e se houbera máis se vendía máis, non? Seguramente. Aí os datos son moi tercos. Europa é un importador neto de produto de mexillón. Entón, esa é a realidade. Se puidéramos ser capaces de producir máis, poderíamos vender máis? Sí, dende logo. Aparentemente, sí. Sí, porque está entrando no mercado europeo, están entrando, xa que estamos no mundo dos mercados. Sí, pero ten en conta unha cousa, véndese máis? Sí, correcto. Agora, é positivo que a competencia fágase nos termos en que se está a facer. Que quero dicir? Galicia ten unhas características, a produción de mexillón de Galicia ten unhas características que permiten claramente unha diferenciación do produto. Vale? O que non podemos é rebaixar as nosas características, as nosas fortalezas. Por qué? Porque se nos pasamos a competir a céntimo, entón a batalla xa está perdida. Entonces, que debería, ou digamos que debería de facer a Unión Europea, porque isto xa non é só Galicia ou xa non é só España, para que esa competencia fora leal, no sentido de aranceles ou no sentido da importación de outros países que non teñen nin os nosos controles, nin a nosa calidade, nin as nosas certificacións. Antonio, primeiro me preguntaches que é o que está a acontecer, cal e tal, e agora que debería facer a Unión Europea. Se tivera todas as respostas a estas cuestións, posiblemente non estaba aquí. Bueno, cales son as que necesita o Consello Regulador do Mexillón? O Consello Regulador demanda. Entre outras cosas, eso lle expuxeron vostedes ao Comisario de Pesca, non? Sí, pero o Comisario de Pesca levamos, repito, moitos anos trasladando cuestións que son importantes para o cultivo do molusco aquí en Galicia. A día de hoxe, cales son as nosas reclamacións? Primeiro, calidade das augas. Repito, somos un cultivo natural. Somos un cultivo que a realidade é que nosotros facemos parte dun ciclo que nace, ben sea na pedra, ben sea na corda colectora, e que acaba outra vez no mesmo sitio, na batea. Entón, a calidade da auga na que nos levamos a cabo ese cultivo influe moito. Moito. Entón, Europa debe de ser consciente desto. Europa ten que traballar na armonización de normas e na aplicación das mesmas nos Estados membros.
O mesmo Eso levaría, permítame que fagamos un paréntesis, levaría a garantizar, digamos, e de aí feito, bueno, de feito hai unha normativa que obliga a o saneamento das rías. por exemplo. E aí hai outra, ou habría outra preocupación que todavía está enriba da mesa, que sería a Altri ou a Mina de Touro ou as posibles, digamos que, futuras empresas que poidan, digamos que usar esa auga que recibe a ría, non? Sí, pero en definitiva circunscríbese a mesma cuestión, calidade da auga. Eu o que teño como Consello Regulador é a preocupación sempre enriba da mesa de como é a calidade das augas onde nós estamos a cultivar o mexillón que vós, como consumidores finais, levades á boca. Non é máis. Outra reclamación que lle facemos a Europa, o recoñecemento, por decirlo de algún xeito, do que vense dado en chamar servicios ecosistémicos positivos. Por que? Porque moitas veces foi infravalorado. Agora mesmo todo o mundo xa ten a boca completamente chea de falar de pegada de carbono, etc. etc. Ben, pois o noso cultivo secuestra carbono. O noso cultivo detrae CO2 do ambiente e estamos axudando a diminuir dun xeito cuantificable precisamente eso, o calentamento global, o dióxido de carbono na atmósfera, etc. etc. Eso ten que ter un retorno para a xente que cultiva ese mexillón. E que outras cousas serían superimportantes? Saco a lista dos Reis Magos. Que Son os desafíos que ten o sector a corto, non? Ou a medio. son desafíos que están enriba da mesa e que teñen que ser tidos en conta. Que outras cousas? Sinceramente, non teño... Afectalle e lles preocupa, digamos que as innovacións en novos produtos ou en novos produtos para das industrias procesadoras, porque de momento só vai a conserva prácticamente e algo en atmósfera protectora, pero... A ver, eu penso que toda a innovación é boa, quero dicir... A industria debera de buscar novas líneas de utilización e de consumo e quedaría valor añadido aquí, non? Engadido. Seguro, pero eso xa non é unha cuestión que como Consello Regulador nos poidamos afondar moitísimo. A min encantaríame que mañán dixérannos, non, mira, pois o que estamos habituados a día de hoxe é a lata de conservas ou a bandexa en atmósfera protectora ou a malla, que é o típico que podemos ter na cabeza cando falamos de mexillón de Galicia. Se me dis, non, é que nun país determinado o consumo está marcado porque sexa un estoxo transparente que poida haber o produto dentro e que sexa unha unidade, etc., e que pode se vender a un precio... Pois sería sorprendente, pero xa non nos corresponde a nós como Consello Regulador el facilitar ese tipo de cuestións. Eso ten que vir dos que son realmente os importantes, neste caso, que son tamén os que comercializan o produto. Claro, e as comercializadoras tamén, de feito, os precios tamén nos marcan. Se está tendendo a oligopolios porque os grandes son moi grandes e van comendo aos pequenos? Como Consello Regulador non entramos en cuestións de precio. É tan sinxelo como eso. Non, a ver, non é unha cuestión na que perdámolo tempo porque, repito, como Consello Regulador a nos interesanos o produto, a calidade do mesmo, o cultivo do mesmo, a comercialización do mesmo. Quen marcan os precios? Os produtores, que son os que venden, e as empresas que compran. E os intermediarios. E o modelo de organización leva toda a vida, digamos, que do mesmo en evolución. En evolución. Bueno. En evolución. O modelo de organización leva toda a vida en evolución. Ese é o resumo que podemos facer a día de hoxe. Faría falta máis atomización, menos asociacións máis grandes, máis fuertes? Nunca. Eu penso que a atomización nunca é positiva. Eu son un convencido de que as entidades asociativas son boas para moitísimas cuestións. Que pasa? Que, como dicía nun primeiro momento, está en evolución. Coñecíamos un sector con entidades integradas por 2.000 bateas, eso xa non existe. Coñecíamos un sector con 4, por decirlo de algún xeito, actores, eso xa non existe. Entonces, temos que ser conscientes de que o mercado, o propio sector é cambiante, en evolución.
Señor Garrido, o tempo aquí corre máis que do que debía. Chegamos, consumimos todo este traxecto que tiñamos por diante, pero ten a última intervención para dicir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei ou que lle gostaría deixar aquí de mensaxe deste paso por esta edición hoxe de Falemos. Que lle gostaría decir ou consello para consumidores ou para produtores? Sinceramente, creo que do que falamos é un reflexo do que ven sendo o traballo do Consello Regulador. Ao consumidor nós transmitimoslle sempre a mesma mensaxe. Queres ter garantía? Entón, isto é o que tens que marcar. Aquel produto, aquel mexillón cultivado en Galicia que vaya referenciado, que vaya co selo do Consello Regulador. Por que? É a máxima garantía. As entidades que participan do noso sector, ben sexan produtores, ben sexan transformadores, ben sexan comercializadores de fresco, todas teñen máis ou menos un mensaxe parecido. Temos que tratar de pensar dunha forma máis colectiva se queremos ser capaces de defendernos do que é un mercado agresivo, un mercado que se non tes as ferramentas, dicíamos antes, que se non tes a predisposición, pode provocar grandes estragos. Creo que un mensaxe moi sinxelo e que todo o mundo é capaz de entendelo dende o minuto cero. Que se cumpla. O allá. Que se cumpla, que será bo por sector e bo para Galicia. Seguro. Joaquín Garrido, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos e que, hasta unha vindeira ocasión que se vayan as biotoxinas e o fitoplancton neste anticiclón que ven por aí. O Nordés está... Por eso, que entre, que a leve para dentro, non? Que a leve para fora. Agora, fora. Digo, para dentro do océano, para fora da ría. Un placer, hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. O placer foi meu, Antonio, moitas gracias. Nos vamos á publicidade da man dos copatrocinadores. Volvemos e recibimos a Fernando Pérez para analizar a xestión política do Concello de Caldas, pero tamén das últimas novedades e, digamos que sobre a convocatoria de manifestación que hai convocada polas plataformas contra a variante neste Concello de Caldas e Portas que será nos vindeiros días. Así que non o perdan, dentro de instantillos estamos de novo con todos vostedes. Programa ofrecido por Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo.
producido por... Pois de novo, xa estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Fernando Pérez, portavoz do Partido Popular no Concello de Caldas de Reis. Benvido, moi boa noite, señor Pérez. Boas noites e moitísimas gracias, como sempre, esta casa, que sempre está predisposta a atender os problemas e as novas que nos afectan os veciños de Caldas e da comarca. É o noso, de todas as comarcas nas que temos, lóxicamente, e nas que chegamos a dar cobertura audiovisual e señal. Empezamos por facer un pouquiño, lóxicamente vamos a falar da variante oeste, que é un problema e hai moita preocupación nos veciños de Caldas e tamén parte dos veciños de Portas que pasa por aí, pero se lle parece, empezamos e facemos un balance de xestión. Xa fai unha temporada grande que non ven por aquí vostede. O alcalde si estuvo fai uns días, fai 2 ou 3 semanas que estuvo por aquí connosco sobre a variante, pero a mí me gustaría que vostede, que está na oposición, fixera balance destos casi de 2 aniños e pico que levamos de mandato deste goberno bipartito. O Partido Popular está aí na oposición a un punto, pero que non chegou. Bueno, como nos dixemos na campaña electoral, o noso balance a nivel personal somos moi exixentes, sempre hai máis de mellora, pero nos, o grupo municipal, incluso o partido a nivel local, estamos facendo un traballo moi importante dentro da oposición, curioso, en favor dos veciños. Nos vimos dun proceso electoral que ganamos con moitísima claridade, pero, bueno, nos quedaron apenas 60 votos dunha maioría absoluta, e iso provocou que houbera un goberno bipartito. Vivimos un pouco unha situación de esperpento. Se nos acusou en campaña electoral de que Juan Manuel Rey solo se presentaba se iba, e se nos dixo que mentíamos. Os feitos, unha vez máis, volven a dar a razón e deixan a cada quen no seu sitio. E nos encontramos cun goberno bipartito, un bigoberno, como chamamos nós, casi máis que un goberno bipartito, un bigoberno, porque hai 2 áreas de goberno moi separadas e funcionan por libre, e hai moita tensión, moitos momentos de tensión. Non está sendo unha xestión nada doada para o goberno municipal destes 2 partidos políticos, donde ainda por riba había un alcalde, Juan Manuel Rey, que estaba en salida, como dixemos desde o principio, donde os seus propios compañeros de partido estaban empuxando para que se fora, el se resistía a marcharse, o BNG no pacto de goberno lle botou un capote porque pideu unhas condicións que pedía era que empezara Juan Manuel Rey como alcalde, porque casi querían aproveitar ese momento xa para na investidura que non fora Juan Manuel Rey investido, e a partir de aí vimos cunha deriva potente, é dicir, estamos observando, temos o goberno con moitas diferencias máis caro da democracia en Galicia, en Caldas, perdón. Estamos falando de que este goberno vai a costar estas dedicación exclusiva do tenente alcalde e as 3/4 partes de dedicación exclusiva dos dous, do alcalde e dun concelleiro, pois nos vai a costar ao cabo desta legislatura 600.000 euros aos caldenses, algo insólito, non? Temos que lembrar que en este momento o tenente alcalde está cobrando prácticamente 52.000 euros ao ano, máis o coste de seguridade social, etc. Entón, isto é o que estamos observando. Ese é o primeiro problema que sufrimos, non? Eso está provocando unha parálisis completa, porque temos un departamento de cultura que leva o tenente alcalde do BNG, e temos uns departamentos e outros departamentos que leva a área socialista, non? Entón, non traballan nun proxecto común. É dicir, o BNG está exixindo máis partida orzamentaria para as súas áreas en detrimento do que sea, de obras, de saneamentos, porque eso non lle toca a ele. Por lo tanto, como ten que facer a súa xestión, quere máis cartos. Iso queda acreditado, non é o que digamos nós, isto non son ronrons, os feitos son clarísimos, en que non temos orzamento deste ano 25, e non sei se teremos orzamento 26. O 26 pode ser, porque é un ano preelectoral. Eu xa vaticino que este goberno non vai chegar xunto hasta as eleccións do 27, xa vaticino porque xa pasou en Caldas. En Caldas houve un goberno bipartito, e o entón alcalde José María Tobío expulsou do goberno ao BNG no momento que faltaban 6 meses para as eleccións municipais. Normalmente é un interés mutuo, porque un interesa lle expulsalo para que se crean que a xestión a fixo a área que se queda, e outro interese lle marchar porque así tamén dá a sensación de oposición nos últimos 6 meses, non? Pero a realidade é que os feitos irán dicindo isto que estamos o correcto, non? Entón, estamos encontrando 2 áreas moi diferentes que provocan que non hai orzamentos e que provocan que non hai un proxecto de pobo. Entre o incremento de costes de dedicación exclusivas
e outros factores adicionais, nos estamos encontrando con un concello que ten unha capacidade de inversión cero, que ven de esgotar todo o remanente de tesorería dos últimos anos, que era o aforro, por decirlo de maneira, que tiña o concello de todos estes anos, veno de gastar, eu creo que en moitos casos de mal gastar durante este último período, mediante a incorporación dese remanente de tesorería, nos quedamos prácticamente a cero, e agora observamos que a única maneira de que Caldas con un orzamento pois de 8 millóns de euros prácticamente teña capacidade de investimentos reais son cos cartos que nos aporta a Diputación, tanto con os diferentes plan extras, co plan extra de infraestructuras deportivas e co plan máis provincia. Logo lle dedicamos. Todos estes cartos están provocando que o Concello teña algunha capacidade de inversor. Todos os saneamentos que están facendo están pagándose co plan máis provincia. As infraestructuras deportivas, as obras que se fixeron de iluminación nas cordiceiras e de reforma do pabellón van a facer con cartos da Diputación, do plan extra de infraestructuras deportivas. E a reforma urbana que tanto necesitamos, porque a verdad que o entorno da Ponte Román está en un estado absolutamente deplorable e é o camiño portugués, entón, o camiño de Santiago, esa reforma urbana vai se facer íntegramente con cartos do plan extra de Diputación, do plan extra 1 e do plan extra 2. Non? Entón, eso, un concello donde temos un montón de liortas internas, donde o PSOE estaba enfrentado, tuvemos un alcalde emérito como rei prácticamente, nos calificámoslo desde o principio así, alcalde emérito, un alcalde que figuraba pero que non tiña funcións porque os propios do PSOE o estaban empuxando, de feito marchouse e nos consta que non deixou ni siquiera, non fixo unha transición de goberno ao novo alcalde dos asuntos como estaban, en que puntos se atopaban e como tiña que resolvelos. Marchou, cerrou a porta, arrancou e foise. O que quere que busca na estantería e que os acolle. O sea, unha transición brusca que ni se faría cunha forza da oposición. O sea, eu creo que sería máis... É difícil facer unha transición tan brusca como esta. Dedique aí un minuto ao alcalde que el vai facer un aniño, non? O sea, ahora en diciembre, parece, sí, diciembre, bueno, está a punto de facer un ano Jacobo Pérez. Sí, tamén bueno, é Pérez, aínda que... A ver, sí, nos apellidamos os dous Pérez, pero non temos nada que ver, de familia, me refero. Vamos a ver, é un alcalde novo que acaba de chegar, no personal, xa podo dicir, a nivel de relación institucional como grupo, podo dicir que a relación con el, e el que creo que tamén no personal con nós tampouco ten unha queixa, é boa, é dicir, non temos ningunha queixa, algunha veces temos roces, porque, bueno, hai veces que nos tuvo que pedir disculpas porque en algún momento puxo na boca de algún de nós cousas que nós non dixemos e rectificou, que, bueno, tamén é de agradecer, outros non rectifican, como nos pasa a veces co teniente alcalde do BNG, cando nos plenos se lle quenta a boca e despois temos que demostrarlle cas actas que non era certo o que decía, pero bueno, no personal, que ocurre? Bueno, pues nos creemos que en este momento o goberno de Caldas que temos a nivel, como se demostra en algúns temas importantes que vamos a ir tratando debullando durante este rato, eu creo que nos creemos que falta peso político dentro do partido, peso político institucional para xestionar temas moi vitales para este concello e que non andan. A mellor estamos moi preocupados por algún tema moi puntual que nos consideramos pouco relevante e temas moi importantes para o noso povo de cara ao futuro, pois están un pouco arquivados, non? Entonces, nos a veces tamén votamos de menos, en ese aspecto sí que teño que reprochar yo tamén, que temas que nós, estando na oposición, conseguimos desbloquear, e que, bueno, eso tamén me gustaría falar delo, non? Cando se decía que a Xunta de Galicia non investia en Caldas porque gobernaba o PSOE, non? Nos estamos encontrando co que o maior investimento educativo desta provincia de Pontevedra no ano 25 é que estáse realizando en Caldas. Un investimento sin precedentes nunha reforma integral que está, bueno, digna de ir a vela, do Instituto de Isaacs Celenis de casi 5,5 millóns de euros, unha inversión moi potente que vai a facer unha transformación completa do centro educativo e que nós é a dirección do centro. Nós, desde o Concello e a dirección do centro, desde o noso grupo e a dirección do centro, xestionamos directamente porque nadie demandou. Nós fomos quen, por exemplo, tamén de desbloquear con Augas de Galicia un convenio para facer un saneamento de casi 1.400.000 euros con Augas de Galicia para facer o saneamento de Paradela 2, Paradela 3, que son dúas fases que faltan, e Reguengo en Godos, e desbloqueámoslo nós nunha negociación directa con en aquel momento ca ministra Etel Vázquez, porque era un compromiso asumido no seu día pola Xunta de Galicia, que estaba arquivado, retomámoslo, aprobámoslo en pleno no Concello de Caldas de Reis, e 4 anos despois están os proxectos sin presentar na Xunta de Galicia. Para que se faga unha idea de que, inda que vayas a pedir a Santiago, eu, a veces, con algún conselleiro, teño que pedirlle disculpas, porque eu vou a pedir cousas para o meu povo e despois me encontro que me poñen pedra no camiño os do meu povo, é dicir, o goberno municipal. Entón teño que dicirlle, mira, eu sinto de verdad... Por que non se fai ese trámite?
Bueno, pois a noso que nos están alegando 4 anos, digo, porque os proxectos foron a Augas de Galicia, auditounos e pideu unha serie de modificacións. 4 anos para facer unhas modificacións. A nós se nos bota de culpa o técnico que está facendo o traballo, que ten moito acumulación de tareas e que está retrasado. Pero 4 anos é inexplicable. Por exemplo, que a reforma do IES a Cuestilenis se asinou un convenio por parte do anterior alcalde que conlevaba unhas obrigas por parte do Concello en canto aos accesos o IES a Cuestilenis, que son da responsabilidade municipal, evidentemente. Bueno, pois o IES a Cuestilenis está moi avanzado, a obra moi avanzada, xa digo, unha obra moi complexa, está moi avanzada, con uns prexuicios mínimos de molestia, porque é unha reforma estando dando clases. Teño que agradecer o traballo do xefe territorial da Consello de Educación, porque profesorado e do profesorado, por suposto. Bueno, dos alumnos. Pero bueno, a Consellería puxo tamén o posible para que isto se minimizara. Hai aulas portátiles, externas, bueno, a verdad que hai un despliegue potente, porque que habría que sumarlle o coste da obra, porque isto é un coste engadido, non? E resulta que o Concello non moveu ni un papel dos accesos ao instituto. E teño outro exemplo gravísimo, que nós xa sacamos nota de prensa e vamos a sacar máis notas de prensa porque non nos cansaremos, que é o tan necesario e urxente novo centro de saúde de Caldas de Reis, que nós fomos quen desbloquear co Sergas, porque o Concello levolle 5 anos facer a tramitación. Estamos falando do centro 15 anos. Sí, pois o equipo de goberno municipal aínda non estaba o BNG dentro do goberno, estaba na oposición, nun acordo onde nos mantuveron o marxen, dixeron que a finca ideal era aquela e decidiron eles. Bueno, dixeron, estes vanse poñer de costas porque non contamos con eles. Non, nós dixemos, gusta vos a finca? Pois tampouco nos parece mal, vai pa aí. E a partir de aí empezamos todos a xestionar por unanimidade, pero empezamos a xestionar por o tema. Levoulle 5 anos a tramitación administrativa do desarrollo urbanístico da parcela, porque estaba sin desarrollar urbanísticamente. Cando se fixo o desenrolo, 5 anos despois, preséntase nos Sergas de que acabaron a tramitación administrativa e aos 3 meses nos están chamando a min e me din, oye, a ver o que fai os Sergas para mandarnos o convenio, que levan 3 meses, porque que senón vamos ter que facer unha manifestación no pobo. Decembro do 24, perdón. Decembro do 24. Entón, nos chamamos os Sergas e dixemos, oye, mira, por favor, isto ten moita prisa, axilizámolo, chaman para firmar o convenio antes de final de ano, en aquel momento, fíjate a situación, o alcalde xa había anunciado e dimitido do seu posto, estaba o teniente alcalde en funcións en esa semana. O conselleiro tiña un oco na axenda para asinar o miércoles, convocounos e negáronse a ir porque tiña que firmar o BNG como representante do Concello. Pero vamos a ver, entón hubo que esperar para a foto a que entrara Jacobo como alcalde, e asinouse en marzo. Pois desde marzo hasta hoxe ainda non se lle fixo entrega á Xunta da nota simple do rexistro de propiedade de que a finca está libre de cargas e disponible para poder executar ali a obra. Porque falta máis tramitación administrativa, pero o Sergas xa dixo no convenio, bueno, o resto valo desenrolando mentras eu empezo a redactar o proxecto, pero entregame a finca. O primeiro tramo é que a Xunta de Galicia, no Consello da Xunta, recepcione a parcela, a partir de aí o Sergas comprometeuse a redactar o proxecto, que levará aproximadamente de redacción a adjudicación 1 ano e pico, e mentras eles construyen e arranxan os accesos. 7 ou 8 meses despois está sin entregar nada, sin mover. Preguntei ao alcalde e dixen, Jacobo, cando ides a entregar a parcela? Que isto é un escándalo. Dixen, ainda non levamos o registro da propiedade, a ver se levamos en breve, estamos técnicos moi liados. Pero vamos a ver, por 3 meses queridas convocar unha manifestación e agora vos levades 9 desde que se asinou o convenio e non movedes ficha. Pero isto que hai? Entón eu teño que chamar aos Sergas e dille, mira, disculpade, parece que non teñen tanta presa. Andamos en este punto. Entón, a situación lamentablemente é así, é dicir, eu vou seguir pedindo, eu vou seguir chamando ás portas porque son cartos por veciños. Ahora, o que pediría é que se non axudan, polo menos que non molesten. Un dos grandes problemas que ten Caldas casi históricos é o chan industrial, non? Como está esta situación? Porque además está tratando, e lógicamente o Concello está tratando de buscar salidas tanto para Adela B1000 como por Vegas de Almorzar. Vegas de Almorzar e Alto do Pousadoiro, que tamén se suman aí un pouco. Cal é a visión e a información que manexa o PPI, cal é a postura que a información que temos? Caldas non ten... Caldas é un concello que a día de hoxe, despois dunha xestión de tantos anos, non ten un solo metro cuadrado, pero ni un metro cuadrado solo ordenado. É dicir, eu creo que non debe haber ningún concello en Galicia, en España, que este en esa situación. Bueno, pois Caldas non a ten, pese a que ten unha tradición de asentamento industrial moi potente, pois non a ten. Entón, temos os empresarios todos en precario. Empresarios que queren desarrollar os seus negocios, pois están indo ao polígono de Ballón,
a Vilanova, e se están indo outros polígonos, outros concellos, a Moraña, por exemplo, como pasou no seu día en Convertifil, etcétera, historias que non sei se virían para Caldas, pero habría esa posibilidade, foron a onde lle puxeron o camiño máis fácil, máis doado para dispoñer de terreno. E outras empresas da zona que están instaladas, por exemplo, en outros polígonos da comarca. Entón, iso xa é unha situación absolutamente anómala. Por lo tanto, anunciouse no 2007, en campaña electoral, maio 2007, o polígono de Paradela Bemil, Paradela Carracedo. Bemil Carracedo, vamos, Paradela... un polígono que creemos que está nunha boa ubicación, un polígono que ten un coste de execución moi elevado, porque hai un movimento de terras moi potente, e ainda por riba hai que construir un viaducto sobre a P9 complexo, que ten que ser a cargo do axente urbanizador da parcela, e onde empezou unha empresa no seu día, que foi a que presentou o polígono en 2007, que se chamaba Bruesa, que foi a concurso de acreedores, xestionando cos propietarios unha especie de permuta de metros cuadrados a cambio de darlle suelo industrial ordenado. É dicir, eles non tiñan que poñer cartos e non contribuían con metros, que lle daban a promotora. A empresa foi sogarete e desde entonces está parada, 2007. Cada vez que se arrima un proceso electoral, anúnciase que se vai empezar xa. Pero que 2007 levamos 18 anos. 18. Está exactamente igual. Eu estuve en estes días falando con algúns empresarios porque agora meteron unha ecuación a Consorcio da Zona Franca, estuvo David Regades ali en Caldas, e anunciaron que se van a retomar o programa. Bueno, nós queremos velo. Nós o que queremos, bendito sea, se Zona Franca se pon elo, bendito. Pero que poña os cartos e empecemos ca execución. Pero bueno, hai que facer todavía moitísimo traballo de base, hai que xestionar os terreos, hai que facer... Porque agora xa se pasaría dunha vía colaborativa a unha vía de adquisición. É dicir, Zona Franca non vai a querer socios no desarrollo do polígono. El vai no desenrolar e depois venderá. Pero bueno, a ver se é certo. Pero bueno, Zona Franca leva prometidos, creo que na provincia de Pontevedra, 18 polígonos. A ver se toca o noso, non? Porque está prometido de Cuntis, que tamén o quería desenrolar Zona Franca, na comarca, varios, non? Ese é o tema. Como parece ser que Zona Franca ahora é un caixón desastre para todo, a última noticia que temos é que Regades tamén dixo que iba a haber a posibilidade de desenrolar de Veigas de Almorzar, na carretera Nacional 740 hacia Vila García. Bueno, pois oye, nós somos escépticos, pero queremos velo, porque no de arriba do Pousadoiro, Regades anunciou que había un convenio, nos pedimos o convenio e era unha simple folla de compromiso, casi folla parra de compromiso de que tal. Hai quen, por suposto, vai a desenrolarse o suelo industrial, como non vai a ser, confío cegamente nelo, é a Xunta de Galicia, non? Está posto. Gracias a unha xestión, por certo, do PP de Vila García, xunto con nós, para tal. Eles din que foi a gracias a que nos empuxou a presencia de Regades. Non, ese tema estaba moi avanzado, estuvo xa a punto de executarse no seu momento, en aquel momento veio a crise financiera que é a demanda de suelo industrial, porque había dúas empresas que demandaban suelo e pararon de demandar, e agora hai demanda, e por tanto sí creo que se vai a desenrolar. Nós tamén estamos pelexando para que sea unha solución de conxunto para todo o suelo. Claro, unha das cousas que apuntaba o alcalde Jacobo Pérez era que digamos que con unha das propostas da variante, e agora xa entramos un pouquiño na variante e os problemas que está causando por unha cuestión de que a isto lle temos que dedicar tamén a actualidade, aínda que non nos dé tempo a analizar moito máis de xestión municipal, pero isto tamén compete. Pero cando queiras me chamas e vou, non é problema. Sí, home, sí, hai que vir con máis cada semana facemos un programa. Hai que vir con máis frecuencia, pero temos que repartirnos todo para os 30 e pico concellos nos cales damos cobertura. Entonces, unha das cousas que ten comentado e ten manifestado en antena era que a nova variante ou o novo trazado proposto polo Concello axudaría ou podería axudar a desconxestionar e poder legalizar Veigas de Almorzar. A ver, nos estamos... Entonces, entramos de cheo con isto e entramos de cheo co problema da variante e co problema da variante que fora non sei se hai 15 ou 17 anos, feita unha proposta unilateral conxunta de as 4 forzas políticas que había daquela do Concello de Caldas e que non foi tido en conta neste verán pasado. Exactamente. Bueno, vamos a ver. Variante de Caldas. Bueno, primeiro quero agradecer o enorme traballo que están a resposta dos veciños e das plataformas, da xente que está traballando durísimo nas plataformas. Quero agradecerlo porque bueno, están sendo xente, xa digo, hombre, presentar 4.000 alegacións. Eles solos, nos presentamos 800 e o BNG presentou prácticamente 600, curiosamente o Partido Socialista en Caldas
non axudou os veciños a facer alegacións no plazo do primeiro mes, é dicir, non fixo unha alegación, modelo de alegación para que os veciños puderan asinar, o BNG sí, nós tamén, e despois, cando conseguimos, gracias á nosa alegación, porque nós fomos os únicos que creímos na alegación, como primeiro punto, unha ampliación de plazo, e unha declaración urxente, unha declaración inminente, non vamos para non liarnos, inminente de que non procedía a urxencia que había declarado o Ministerio. E, automáticamente, cando presentamos as nosas alegacións, os 15 días, o publicado no BOE, o Ministerio di, efectivamente, damos un plazo máis dun mes, e ainda por riba non teñen razón a urxencia que decae. Bueno, bendito sea, por lo tanto, as nosas alegacións aí sí que prosperaron. Entonces, eso primeiro que quero agradecer, e quero convocar a todos os veciños para o 29, sábado, ás 12 da mañán, que é unha manifestación que quero indicar unha cousa. Mira, xa te digo aquí claramente, según a información que temos nos do Ministerio, a cousa está no filo da navalla. É dicir, vou ou non vou. Se o 29 hai unha gran resposta social, eu digo que o lunes podemos dar por paralizado esta barbaridade. O sea, pero bueno, non vamos a confiarnos, seguiremos o lunes, o martes e o mércoles pelexando hasta que teñamos unha manifestación clara. Sábado 29, ás 12 o seguinte, ás 12 da mañán. Sí, con salida desde o Hotel Sena, ¿no? Efectivamente. Na entrada de Caldas, na carretera de Villagarcía, entrada a Caldas. O tramo da Nacional 140 precisamente que se quere evitar que pase polo centro do casco urbano. Entonces, eso vai ser unha manifestación moi importante, e xa digo, temos noticias do Ministerio de que xa non están en posicións inamovibles, de que están dispostos a que, se a resposta social siguen vendo que é moi importante, arquivalo. Non ten moito xeito, non? Ningún. Entón, a ver, Caldas necesita unha variante oeste. E un alcalde que queira xestionar ten que conseguir unha variante oeste para Caldas. Unha bella demanda. Claro, nós, a diferencia de outros partidos, cando aparecemos con esta historia, nós dixemos, nós non nos movemos. Nós estamos no 2008. No 2008 plantexaban que iba por Bemil, polo norte, escollían a variante norte. Era unha barbaridade tamén. Bueno, que volven a retomala nunha das alternativas, que é a segunda que máis puntuación ten, a do norte, que pasa por Bemil. Ahora, escolleron a do centro, pero hai unha do norte que pasa por Bemil, que ten a segunda puntuación. Entón, nós en aquel momento fixos un pleno extraordinario e aprobouse por unanimidade un trazado que é o que soluciona os problemas de Caldas. Expliquei outro día a Federico Saldaña, que é o ingeniero de marcacións de carreteras de Pontevedra, cando lle fomos a levar as alegacións veciñais, que ao principio non as querían coller. Sí, que unha reunión tensa con el que comentamos o tema que o presidente o responsable ou portavoz das plataformas, o señor Panadero, sí que tuvo un... Sí, empezou sendo moi cordial, e foise enfadando el solo, e chegou un momento que acabou alterándonos a nós. Claro. Entonces, eu dixen yo ali, a máis é que yo dixen eu, non entendo porque andades facendo virguerías, é dicir, no 2008, técnicamente é factible a proposta que nos facemos, e é máis razonable. É dicir, non fai falta gastar 87 millóns de euros para fazer esta barbaridade. Por que ir en contra dos veciños? E por que propoñer unha proposta que é máis perxudicial para os veciños? Aquí hai moitas cousas que habría un día para escribir un libro do que está pasando. É dicir, vamos a ver, esta petición foi unha demanda de Juan Manuel Rey en Madrid. Eu creo que con información puntual que tiña, en este caso, Jacobo, o actual alcalde. Eles foron a Madrid para plantear o desarrollo urbanístico, o desarrollo industrial de Montemeán. Montemeán, o que chaman a zona de Vegas de Almorzar, hasta Clesa, non nos lo deixan acabar de desarrollar porque din que hai que construir unha rotonda a diferente nivel sobre a nación, algo inviable. Entonces, o que fixo en aquel momento o alcalde, que pagamos os veciños todos, foi facer un estudio para non facer unha rotonda elevada, sino facer 3 rotondas a mesmo nivel e un carril de servicio lateral e unha vía pechada. E pensou que con eso Madrid o iban a desbloquear. E foi con elo a Madrid, pagamos o traballo, se fixo o traballo, foi a Madrid e denegaron. Entón, cando veu de Madrid, no pleno, preguntei, oye, que pasou? Non, mira, non o queren así. Pero bueno, xa estamos falando en Madrid e xa encontramos outra vía de solución. E ti observas que nese momento o Concello non volve a facer o Goberno Municipal non volve a facer ningún trámite e a primeira noticia que tes é que o Ministerio saca adiante o estudio da variante. Sí, pero no mes de xullo, ou agosto. Sacou na campaña electoral do 23. Na campaña electoral do 23. Agora o que fixo foi presentar o resultado do estudio en xullo deste ano. Entonces, cando ti ves que se saca eso na campaña electoral do 23, dixen, mira, cal era a outra alternativa. É dicir, foi unha petición que non está mal que a fixera Juan Manuel Rey porque Caldas necesita ser unha variante oeste. Pero, tamén nos lo dixo Federico Saldaña outro día na reunión esa, antes de que se alterara, dixo, aparece cunha sorpresa, que a nós nos sosteñou desde o principio, que é variante oeste de Caldas Reis e acceso ao Porto de Vilagarcía.
E eu cando vexo o engadido de acceso ao Porto de Vilagarcía, dixo, pero se isto non é unha demanda nosa, non, isto nunca o pedimos. Entón, empezamos a rascar un poquinho no tema. E outro día, pois digo, pois acabas tendo información, a Federico Saldaña Engenheiro, na conversación, dille directamente dirixíndose a Jacobo, o alcalde, dille, vos veredes o que estáis facendo. Se estades presentando problemas cada centro, a segunda puntuación e a que pasaría a estar no centro na seguinte alternativa é a do norte, que era que vos non queríades no 2008. O sea, eu creo que o acceso ao Porto de Vilagarcía é un engadido, para xustificar que este estudio no 25 non dá o mesmo resultado que o estudio do 7. Se só fora a variante este de Caldas de Reis, a ver como os técnicos poden explicar que no 7 mellor era que fora por B1000 polo norte e ora no 8, no 25, o mellor é que vaya polo centro. Entón, se meto o acceso ao Porto de Vilagarcía, xa en certo modo xustifico que vaya polo centro, polo sur. Esa é o engadido para poder cambiar a puntuación dos trazados. E ese é o que levanta os veciños en contra. Claro, non o que dixemos a Federico Saldaña foi non foi falta gastar 87 millóns de euros, que non o ten, se non tendes ni para repoñer o firme, que están as estradas reventadas, como vamos facer unha obra de 87 millóns de euros? Entón, dixémoslle nos, a Xunta de Galicia nos consta, porque temos noticias, de que na seguinte legislatura, probablemente, decir, dentro de 4 anos, 5 anos, se vai a retomar, que ten que retomarse, a autovía dende o nudo de San Simón ata o nudo de Curro, que aí hubo un estudio técnico, expropiacións, estaba todo moi avanzado. Veo a crise financiera, parouse e queren retomala. A Xunta de Galicia, co presidente Alfonso Rueda, con bo criterio de que este goberno non se vai poñer a arrancar con 20 infraestructuras para non facer ninguna das 20. Van priorizando. Entón, bueno, esta está en parrilla, saldrá. Porque, entre outras cosas, a variante de Vilagarcía, que desemboca ali no Ortón San Simón, como observamos, ven unha caída super pronunciada pensada nun viaducto, que é por onde iría. Bueno, entón, se construyen o nudo, se a Xunta de Galicia fai autovía desde San Simón a Curro, o acceso do Porto de Vilagarcía a P9 está solucionado. Solucionado. Claro. Vale. Eso yo dixemos ser. Xomano, pero eso... Quedan unos 3 minutiños. Entón, pues, non me dá para todo. Entonces, nós o que dixemos é, remata en frente de onde está actualmente Clesa, que é o que pedimos no 2008. É unha variante blanda, non pasa por ningún núcleo poboado, non atravesa ningún núcleo poboado, non divide nin a parroquia de Santa María, nin en Portas, senón que vai por un trazado que non toca vivendas, e remata diante de Clesa. E é a rotonda natural, a circunvalación natural, porque nós temos ali prácticamente a 500 metros de salida a P9. Entón, o que hai que tamén exixir é, por fin, a liberalización da P9 entre Caldas e entre Sallar e Carracedo. Somos o único municipio con 2 entradas que ten pago. E poñer a doble entrada. E completar Curro. Perdón, completar Carracedo. Claro, poñer a doble entrada. Sinto, pero que... son cousas moi importantes e que ademais hai moita preocupación, afecta a varias das parroquias e, bueno, ese chamamento e esa... fundamental, o do 29 é fundamental. 29. Quédanos simplemente unha última aportación do que vostede queira como resumen desto, como chamamento que queira facer. Bueno, nós o que queremos é decirlle aos veciños que, bueno, que nós isto que estamos vivindo en Caldas de Reis anunciámoslo. Nos dixemos, isto non vai a mellorar. Isto, ou se pega un cambio, os veciños, que son os que teñen que facelo, pegan o cambio e tal. Faltáronos escaso un puñado de votos para pegar ese cambio, non? E ainda así, como digo, este goberno que teñamos preparado e que, bueno, nos tocou estar na oposición, porque non por ese puñado de votos, estamos traballando, os veciños non están solos, nós estamos traballando a prol dos veciños todos os días, pedíndolle en Diputación de Pontevedra, pedíndolle no Goberno da Xunta de Galicia, pedindo en donde faga falta, investimentos e melloras para o noso povo. A Diputación está facendo melloras nas estradas de Diputación no noso municipio, estamos pedíndolle a todas as institucións. Estamos actuando ca responsabilidade dun goberno, pero... E o plan este vai a afectar o casco urbano, vai a cambiálo, non? Bueno, por suposto, Caldas ten que sacar o tráfico da Nacional 640 do centro do pobo. Para Caldas é un elemento fundamental para pegar un desarrollo sostible no tempo e evitar o colapso que se monta no noso pobo. Pois, por exemplo, xa sin ir máis longe, todos os lunes pola mañá xa é catastrófico. E no verán é unha locura. Entón, nós queremos a variante... Nós vamos a exigir que todo isto se pare, pero nosas alegacións son moi claras. Isto todo non ten sentido, ningunha das alternativas, ningunha se pode coller por ningún lado. Nós queremos consenso do 8
é un investimento menor, moito menor que este, moito máis razonable e moito máis sostible. Señor Pérez, moitísimas gracias por estar hoxe connosco, por contarnos e facernos estas aportacións aquí, que principalmente para os veciños de Caldas e para o resto da audiencia. E agradecemos moito e emplazamos hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite, moitísimas gracias. Boas noites, moitas gracias a esta casa e, bueno, boas noites a todos os veciños de Caldas. E o que podamos axudar, de acordo? Gracias. Gracias a todos. Nos vamos a apreciar da man dos copatrocinadores, volvemos e recibimos a Guillermo García de la Riega, que é presidente da Asociación Cultural Celso García de la Riega, e a Juan Carlos Blanco, que é investigador sobre Colón. Sobre Colón versará, digamos que a seguinte entrevista, e ademais hai que ter en conta que o vindeiro ano, no mes de maio, habrá un foro internacional para analizar e poñer de manifesto toda a documentación que hai sobre o orixen de Colón e sobre a documentación que hai relacionada con que Colón ten a orixen en Pontevedra. Non o perdan, será dentro de un instantiño, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Programa ofrecido por De novo, con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Guillermo García, presidente da Asociación Cultural Celso García de la Riega. Moi boa noite, benvido. Muchas gracias. E a Juan Carlos Blanco, investigador sobre Colón. Moi boa noite, benvido, señor Blanco. Buenas noches. Temos que falar, máis ou menos, esta asociación foi constituída máis ou menos, estamos falando dun aniño. Me gustaría que vostede, como presidente, nos dixera cales son un pouco os obxectivos e que se fixo neste ano. Vostede ven sendo bisneto, non só é investigador, escritor, ten moitos libros publicados e tal, pero é bisneto de Celso García de la Riega. Logo falaremos do papel que ten el, da importancia que tuvo este personaxe fai 100 e pico de anos. Sí. 100 e pico de anos, pero que é un personaxe... 120 anos. Que ademais é certo que con ese motivo se convoca ou facedes
o foro internacional en maio do ano que ven, non? Sí, bueno, el motivo es de la muerte de Colón de 520 años y después en honor a Celso García Arriaga, que murió en 1914, por lo tanto son 121. ¿No? 120, sí, bueno, sí. Un poquinho, como nace esta asociación e cales son un poquinho os objetivos, don Guillermo? Bueno, el punto de partida de la asociación, nosotros teníamos reuniones así, varios colegas y tal, y hablábamos de Colón y de lo que se podía hacer, y ese fue el preámbulo de organizar la asociación, pero ya la coletilla final, cuando ya decidimos presentarnos y legalizarla, fue con motivo del documental sobre Colón y el ADN, ¿no? La investigación que se hizo. Porque nos dimos cuenta que la representación de Pontevedra pues dejó muy aparte a Celso García Arriaga, que es el principio de todo, porque fue el primero en hacer una teoría no solo a nivel español, sino a nivel europeo y mundial distinta de la genovista, ¿no? Y prácticamente no se le nombró, creo que una vez al principio del documental se enseñó la foto, pero no se le nombró. Entonces a nosotros nos pareció mal. Claro, porque todas las demás teorías partieron de la original de él, porque todas más o menos se basan en la misma, en el idioma, la toponimia, en fin, ¿no? Y entonces ya a partir de ese momento decidimos, bueno, esto no puede ser, hay que defender a Celso García Arriaga de la forma más idónea posible, y eso solo con una asociación que solo se dedique a Celso García Arriaga, no solo en el tema de Colón, sino también en otros aspectos. Ahora principalmente estamos con el tema de Colón porque vamos a organizar este evento en mayo del 26 y bueno, ahí estamos organizando y contactando con las administraciones. Y bueno, el resultado de momento es que el Ayuntamiento de Pontevedra nos da un apoyo al 100%, y después la Xunta de Galicia y la Diputación, pues bueno, andan ahí a la espera, ¿no? Porque está claro que una asociación, nosotros no somos una asociación sin ánimo de lucro, es la aportación de los socios. Y entonces, claro, nosotros no podemos acometer ciertos gastos, ¿no? Porque a los ponentes hay que traerlos, hay que alojarlos. Y aunque la Diputación y la Xunta nos dieron buenas palabras de que sí, que tal cual, pero nosotros necesitamos saber, claro, un compromiso de decir, bueno, pues podemos aportar tanto, porque a partir de eso, nosotros, evidentemente, todas estas subvenciones las dan a posteriori. Tienes que presentar la factura, lo cual me parece correcto, presentas la factura y entonces te dan. Pero claro, nuestra asociación no tiene ese poderío económico como para aportar. Pero si vamos con una especie de aval de la Xunta y de la Diputación diciendo que nos van a poder prestar o subvencionar con tal cantidad, entonces a lo mejor no seguro, porque ya lo hablamos, el banco nos podría adelantar el dinero. Claro. Cal é a importancia do seu bisabuelo, don Guillermo? Bueno, defino un pouquiño así, un par de minutos, a importancia da figura do seu abuelo Celso García de la Riega. Celso García Arriaga, pues su importancia, la verdad es que era un intelectual y un pensador también, no solo a nivel pontevedrés, sino gallego y nacional, y bueno, ya con la teoría del Colón gallego, pues a nivel internacional, porque desde que dio la conferencia en 1898 en la Sociedad Geográfica, pues aquello fue un boom, porque fue la primera, aportó... Eso marca un antes e un despois sobre as teorías e todos os teorizadores, sí, ¿no? Sí, porque además tanto marcó que, por ejemplo, la teoría genovista, la madre supuesta de Cristóforo Colombo se llamaba documentalmente Susana Fontana Rubea, y los italianos lo cambiaron por Susana Fontana Rosa, que era el teórico apellido que había en Pontevedra, ¿no? Entonces sí marcó y dio mucha importancia al hecho de que ellos veían como un contrincante bastante fuerte en la teoría gallega. Pero Celso García Arriaga, a ver, fue un personaje bastante, no sé, muy objetivo, muy
muy dado a la investigación, inquieto. Él fue funcionario de alto standing, que se diría ahora, de alto nivel, porque fue secretario, estuvo en varios ministerios, fue secretario civil de La Habana, estuvo trabajando en Filipinas también, y después pasó por varios ministerios y por el Tribunal de Cuentas, que también formó parte. Luego fue gobernador de León y delegado de Hacienda de Santander, y fue diputado liberal por Cambados. Entonces, y como diputado además hizo varios proyectos, ¿no? Uno de ellos fue el de presentar el elevar al puerto de Villagarcía de categoría, de tercero a segundo, porque decía que económicamente Villagarcía era un puerto muy importante y que aportaba mucho dinero y que por tanto había que elevarlo de nivel. Y después, a nivel, cuando se jubiló y se vino a Pontevedra, pues investigó muchos ámbitos, ¿no? Hoy a la mañana, por ejemplo, estábamos hablando que él descubrió en un documento dónde estaba ubicado el castillo de Cedofeita, que está en Lérez, ¿no? Y ese castillo fue bastante importante a la hora de la defensa de Pontevedra y los alrededores. Y bueno, aportó muchas cosas, presentó un proyecto de hacer una vía de ferrocarril que pasara de Pontevedra para ir a Madrid, que pasara por el pueblo que es así, que está en Orense, abajo, Rivadavia, y que fuera costeando el Miño y tal, ¿no? Y ese proyecto pues le gustó a la gente, incluso en Pontevedra se lo valoraron bastante. En fin, a nivel local en Pontevedra fue un personaje bastante... Que documentos conserva, conseguiu rescatar, conseguiu acumular e deixar sobre a súa teoría e sobre as, digamos que, circunstancias que leven a demostrar que Colón sí era, viveu en Pontevedra y sí era galego? Bueno, esto fue una casualidad, ¿no? Su tío, que se llamaba Luis de la Riega, que era redactor de periódico y contador de la Diputación y bueno, era también, pertenecía a la Real Academia de Historia, haciendo un libro sobre el río Lérez, que va desde donde nace hasta donde desemboca, iba por todos los pueblos, pues recogiendo las leyendas, los paisajes y tal, ¿no? Y entonces en uno de ellos le presentaron un documento de aforamiento de finca, en el cual había una familia que se llamaba Juan de Colón, el padre o el marido, y ella Constanza de Colón. Entonces, a partir de ahí, mi tío, Luis de la Riega, se lo presentó a Celso, y le pareció una curiosidad al principio, y incluso su tío Luis le motivó porque sabía que le gustaba la historia a Celso, ¿no? Y que investigaba. Y entonces, a raíz de ese documento, pues encontró otro en el libro del Concello, que lo tenía él, y descubrió 2 documentos más. Entonces, a partir de ahí, pues empezó a investigar, a sacar documentos de varias zonas, de varios notarios, sí, y tal, y encontró, me parece que fueron alrededor de 9 documentos con el apellido de Colón. Y después también encontró Casto San Pedro, no Casto San Pedro, la Sociedad Arqueológica. Encontraron 2 documentos más, 3, con el apellido Colón, y entonces a partir de ahí pues se empezó a iniciar todo el proceso de estudio, que le duró bastantes años. La conferencia, cuando se lo presentó su tío, fue en el año 1892, y la conferencia la dio en 1898. Y por el medio publicó La Gallega, que era sobre la base de que la nao Santa María, conocida como La Gallega, pues se construyó en Pontevedra. E, señor Blanco, vostede, como investigador, por que chega á conclusión de que Colón viveu en Pontevedra? Se lo voy a explicar, pero primeramente, Antonio, deja que saludo a todos los telespectadores por favor, de aquí y a nuestros miembros, ¿no? Si usted de la Asociación Cultural Celso García de la Riega. Usted es vecino de aquí, sí, de esta zona. Yo ya conté una vez que yo he estado viviendo desde niño 55 años en Alemania. Entonces, estudié allí historia y todo, aparte que trabajaba, claro, ¿no? Ya lo hacía aparte. Leí lo del bisabuelo, Celso García de la Riega,
el libro que escribió el primero, lo estuve leyendo y dije, y fue cuando me empezó a motivar así un poco a meterme en lo de, Colón. Eso hizo que yo en el año 2003, ya en el 2003, empecé ya, o sea que llevo ya 22 años, ¿no? Pasados, empecé a investigar sobre Cristóbal Colón y me leí un montón de libros y de versiones y de todo. Entonces, claro, un año más tarde leí lo de Philippot. Eso que sale ahí, en el que no es lo mío, pero bueno, lo de Philippot y dije yo, me pareció una cosa fantástica. Dije yo, qué bien escribe este hombre, que nació en Pollo y tal, y yo soy de Pollo, ¿no? Nació en Pollo. Y empecé a echar cuentas y a escribir personajes, números de cuando nació, cuando vivió, cuando tal, y no me cuadraba. Eso quiere decir que en el 2004 ya dejé yo Pedro Madruga ya no era para mí. Entonces quedaba lo aquí que era más real, más tal, y me fijé más en Celso García de la Rea, que es para mí hoy en día, yo soy un gran fan y lo sabe, ¿no? Aunque muchas veces a lo mejor somos de otra opinión o lo que sea, pero en ese caso no hay que me lo quite de la cabeza, ¿no? Y me empecé a meter, y eso quiere decir que yo durante 13 años estuve en Alemania, en Hannover, estuve con ese tema encima, y ahora vine como pensionista en septiembre de 2016 para Pontevedra, y entonces seguí investigando. Y me acerqué 2 veces al museo, a la casa museo y tal, estuve dentro, y claro, no era la mía, pero yo a lo mejor estoy equivocado, ¿no? Puede ser que esté equivocado, ¿no? Pero de momento no hay nada que me haya hecho a mí cambiar de opinión. De momento no lo hay. A importancia da figura de Cristóbal Colón para a cidade ou, digamos que a rexión que poida acreditar que sí é de aí, eso é como gordo de Navidad durante todos os días, non do ano. Claro, vea, primero me gustaría contar una anécdota, y una anécdota real. En 1988 se celebró el Congreso Internacional sobre Cristóbal Colón con el 500 aniversario, ¿no? Que fue en 1922. Y había una periodista de Radio Nacional de España que llevaba el evento, y se llamaba Elena del Pazo, me parece que era, ¿no? Y entonces ella llevaba el evento y tal, total que llegó el final del congreso y estaban haciendo las conclusiones todos los historiadores que había allí, que eran historiadores internacionales y también nacionales. Incluso el delegado de National Geographic también estaba allí. Entonces a ella no la vieron entrar y se quedó allí, ¿no? Y hablando de las conclusiones y tal, al final Consuelo Varela, que es la historiadora de América por antonomasia en estos momentos actuales en España, se le ocurrió preguntar, bueno, ¿y qué hacemos con la nacionalidad de Cristóbal Colón? Con lo de genovés. Y en esa reunión estaba Emilio Taviani, que había sido vicepresidente del Senado italiano, fue senador, escribió 200 trabajos sobre Cristóforo Colombo, muchos de ellos traducidos a todos los idiomas europeos y alguno más como vietnamita y chino, y entonces contestó, bueno, todos los que estamos aquí sabemos que no es genovés, pero después de 500 años vamos a cambiar. Y todos callaron, y la periodista estaba allí y lo oyó, ¿no? Y entonces Consuelo Varela se giró y la vio. Llegaron todos a afirmar taxativamente que no había que cambiar el origen, que estaba bien 500 años. Y la vio y le dijo, mira, lo que has oído aquí yo te lo voy a negar todo. O sea que tú verás. Y ella, esta periodista, fue a Radio Nacional, a su jefe redactor, le contó y le dijo que se callara, que no dijera nada, porque no había forma de probar nada, ¿no? O sea, era su palabra contra la de ella. Esta señora se jubiló en el 2016, le hicieron una entrevista sobre el evento y ahí fue lo que dijo. Lo contó. Ese vídeo está en YouTube, me parece que lleva como título Cristóbal Colón, las mentiras del genovismo, lo puede ver cualquiera, y dura 6 o 7 minutos, y ahí contó la historia. ¿Con esto qué quiero decir? Que desde el año 88, porque Consuelo Varela y su marido, que se llama Juan Gil, siguieron escribiendo libros sobre Colón y dando por hecho que era genovés. Y Juan Gil, que es filólogo,
hacía trabajos de las frases de Colón y las palabras de Colón relacionándolas con el italiano. Entonces tú dices, bueno, esto es una tomadura de pelo. O sea, todos estos señores han estado engañando a todo el mundo con sus libros y aún por encima no han dejado expresar a los demás que tienen otras teorías, tachándolas de nada, de inventiva, ¿no? Entonces, claro, ya oyes esto y lo ves. Yo esto lo descubrí a finales del año pasado, de casualidad, como ocurren muchas cosas en Internet. Entonces, claro, con esto quiere decir que es sorprendente que no quieran, porque a mucha gente le dices lo de la teoría del Colón gallego y te dice, bueno, si lo importante es que iban con el pabellón español. Y tú dices, bueno, no, mira, hay muchos factores en los cuales es importante decir el origen, y en este caso de Pontevedra. Todas las biografías de todos los personajes científicos, novelistas, todo lo que quieras, siempre empiezan con nació en y murió, nació en tal fecha, en tal sitio y murió en tal año. Todas empiezan así, porque Cristóbal Colón no va a ser así. Claro, hai demasiados intereses creados en moitas, por exemplo, na teoría de Génova, lóxicamente, porque aí hai moitos cartos, moitos intereses, vale? Non só de cartos, sino de, digamos que históricos, etc, etc, etc. Díganos para a audiencia e ademais para que, bueno, pois para que teñamos incluso máis curiosidade, cales serían un pouco, digamos que, os motivos de máis peso, que era judío, que o barco, que os nomes que se Hai 3 o 4 fundamentos que son los que dejó plasmados Celso García Garriga, y uno es el idioma, las palabras que hay exclusivamente gallegas, la toponimia, que se relaciona a todos los nombres, que no todos, pero porque en esto también se exagera mucho, hay muchos que dicen, no, hay 200 topónimos y tal, para nada, son 110. Lo que pasa es que si pones los repetidos, porque San Salvador lo nombró 3 veces, claro. Porto Santo 2, entonces va sumando, pero realmente me parece que son 105 o 110, que ya le llegan. Bueno. Y muchos de ellos aparecen en la ría de Pontevedra, la ría de Villagarcía y la ría de Vigo, y alguno más del norte, pocos, pero alguno más. Por ejemplo, el río Sayas. El río Sayas aparece en Jamaica, desembocando también en Cascada del Mar, como ocurre en Ézaro, en Muros, y eso pues es una casualidad, ¿no? Pero realmente hay muchos topónimos que tienen su homónimo en estas rías, y eso es curioso, porque uno puede pensar, bueno, bien, puede haber uno o dos y tal, pero si unes todos y dices, ostras, que todos se dan en estas rías. Y eso no tiene nada que ver coa teoría portuguesa. No tiene nada que ver. Después está las palabras. Hay palabras que son auténticamente gallegas, que no las hay en portugués. Hay palabras galaico-portuguesas, pero que pueden ser portuguesismos o galleguismos. O sea, no tiene por qué. Porque Menéndez Pidal, por ejemplo, que hizo un estudio sobre el idioma de Cristóbal Colón, decía, él se negaba que fuera gallego, a pesar de que él era gallego. Y se negaba que Cristóbal Colón era gallego. Y decía que todo eran portuguesismos. Incluso decía algo tan irracional, yo creo, como decir que él fue a Portugal y fue donde aprendió castellano, o español. Pues, claro. Y dices tú, bueno, va a Portugal, tiene una mujer que es portuguesa, un hijo que nació allí que es portugués, viaja con marineros portugueses, porque hizo viajes a Guinea y al Castillo de la Mina, y resulta que se pone a estudiar castellano. ¿Para qué? Si ni siquiera sabía que iba a venir a España, porque su principal motivo al principio era presentar el proyecto a Portugal, y de hecho lo hizo, ¿no? Y bueno, después está la documentación, que es básica. Es el único sitio del mundo de los documentos que hay con el apellido, que es el apellido de Colón. O sea, no es Colombo, es Colón. Como se firmaron las capitulaciones, como firmó siempre Colón a partir de que hizo los viajes y tal, o sea, es el único sitio del mundo donde hay el apellido. No es pleito colombino, es pleito coloniano. Es coloniano. A nosotros nos gusta llamarlos colonianos, ¿no? Y bueno, eso y después dentro de Celso García Garriga, que la verdad es que intelectualmente y didácticamente refutó la teoría genovesa, en lo que es su libro, ¿no? Cristóbal Colón. Claro.
Y bueno, esos son los... desde luego no hay pruebas diciendo... dice, bueno, hay pruebas de que es de aquí. No, hay unas, si quieres, hay indicios o unas pruebas indiciarias. Estamos hablando de 500 anos. Quero decir que non se pode ir ao registro civil ou No. ao registro de tal Nada. e localizar, vale. Ni siquiera para saber dónde vivió. Claro. Había un sitio, que eran las iglesias, que apuntaban todos los que nacían, porque había que pagar impuestos, claro, ¿no? Y ahí esos papeles desaparecieron aquí. Claro. ¿Por qué? Se puede uno suponer, ¿no? No quiero hablar más. Bueno, aquí mandaban, eso, sí, en Pontevedra sí. mandaban los arzobispos de Santiago. Es que en los archivos de Santiago, que fui yo a Domato, que es de Pontevedra, lo visité que era obispo y no, allí no había nada. Todo ha desaparecido por arte de magia. Sí, ou non está. No está. Mellor está, pero non está ali. Mire, si hay papeles, hay un archivo donde dice cuánto pagaban, 40 maravedis pagaban al año los judíos de tal. Al no haber libro, no haber archivo, no hay ciudad, comunidad judía. As teorías que dicen que Colón deliberadamente non quería que se supera de onde era, eso ten algo que ver, según a vosa... Sí, tanto Cristóbal como sus dos hermanos y como su hijo obviaron totalmente el origen, ¿no? Lo del genovismo, cal sería a motivación? pues no se sabe. Que teoría? Que teoría maneja? A ver, hay teorías que dicen que ocultaba su judaísmo, ¿no? Pero Que eso defendía Juan Carlos Blanco na anterior entrevista que Y tuvimos. si hablaba gallego era porque era gallego, si no, no sabía hablar gallego, ¿verdad? en Portugal, cuando llegó, no había persecución a los judíos. Entonces, bueno, es algo que está ahí. Pero yo creo que a lo mejor el ocultarlo tenía que ver más con su vida anterior, de lo que era, porque parece que está reconocido que llegó a ser pirata con Casanove Colón, que era almirante francés, o por su apoyo a la Beltraneja en contra de los reyes católicos. Aquí en Galicia había un apoyo muy fuerte a la Beltraneja en contra de Isabel. Y bueno, por ahí podían ir los tiros. Realmente no se sabe. Lo que sí es cierto es que se preocuparon mucho toda su familia de ocultar el origen. Después yo creo que lo dejaron así solapadamente, que lo confundieran y dijeran todos los orígenes que le dieron, ¿no? Que hay varios, no solo es genovés, sino que decían si era de Saona, si era de Ligur, en fin. Hay bastantes orígenes en aquella época, que además la gente, los que vivieron con él, los que fueron coetáneos, no tenían mucho conocimiento de su origen ni nada, ¿no? Simplemente lo dijeron. Pero claro, a mí el apoyo que más puede tener la teoría es el idioma. Porque tú, si utilizas palabras como lesos, que es gallega, precisamente de la ría de Pontevedra y de una zona del norte. Si utilizas palabras como congosa, si utilizas palabras como despois, que en castellano es después y en portugués es depois, si utilizas palabras como vegada, en fin, hay mucho vocabulario gallego que no es portugués y que algún origen debía de tener. Por algo. No lo va a aprender, ¿no? Bueno, por unha cuestión de tempo, señores don Guillermo e don Juan Carlos, 20, 21 e 22 de maio, que vai pasar en Pontevedra? Bueno, yo quiero dar una noticia ahora, que hasta ahora buscábamos colaboradores para ponerlos aquí en el que mandé. Hoy estuvimos en el Ayuntamiento de Pontevedra y nos ha dicho el consejero de Cultura que quería no ser colaborador, quería ser... Patrocinador. No, organizador. Organizador. Quiere organizar con nosotros. Ajá, nos dio la noticia hoy. Bueno. Eso quiere decir que hay muchas cosas que teníamos que tener. Por ejemplo, el foro tenía que estar asegurado. Porque fíjate que alguien se caiga en el tal y cual. Sí, un seguro de responsabilidad civil. Y después resulta que si hay que hacer, que meter dinero o lo que sea, pues claro, es muy bueno tener porque los demás, tanto la Diputación como la Junta, que hemos estado hablando, los dos, muchas buenas palabras, pero de momento sin ahí compromiso. se queda todo. Bueno, hasta alá ainda todavía ainda hai tempo de chegar a compromisos, non? Sí, pero mira,
ellos dijeron que si queríamos algo que teníamos que pedirlo en febrero o marzo del 2026. En marzo del 2026 yo tengo que tener ya todo funcionado, o sea que hay que ya empezar a gastar dinero y tal, ¿no? Y después te dicen, se olvidan después ya, una vez que pasó el asunto. Bueno, o digamos que o evento tendrá lugar no Salón de Actos do Auditorio, non? De Pontevedra. El Pazo da Cultura, Cultura de Pontevedra nos la ha dejado poner con toda la técnica y todo eso el Ayuntamiento. Correcto. Hay que agradecérselo. Correcto. Cales son os invitados, cales son os ponentes que podemos decir a día de hoxe que van a vir? E se non nombres, perfiles. Van a venir buenos catedráticos, profesores, y van a venir poetas, ¿no? Y uno de los poetas lo voy a decir aquí porque es amigo mío también, es nativo de Buenos Aires, en Argentina, aunque es hijo de gallegos, es Carlos Penelas. Y Carlos Penelas me ha dicho a mí que quiere venir, quiere acudir aquí al evento. Y el otro que me ha dicho que venía un día, y tengo que hablar, es ¿cómo le llaman? De Granada, Pedro Lorente. Lorente. Ese me ha dicho que los 3 días no va a poder, José Antonio. Me ha dicho que pero no los 3 días, ¿no? Que en enero que hablara con él, porque tiene que dar clases allí, ¿no? O objetivo deste foro é poñer en valor toda a documentación, todo o saber e todas as teorías que hai a favor de Cristóbal Colón gallego e pontevedrés. Esa es mi opinión, la voy a dar. Yo no voy a criticar a nadie. Cada uno puede expresar su opinión. Nosotros no vamos a decir a nadie que tiene que decir esto. Ahora, yo no lo voy a criticar, pero doy mi opinión. Claro. Yo cuando hable o lo que sea, cuando hable de tal, da su opinión. Claro. Pero criticar no criticamos a nadie porque en Pontevedra existe... Pero habrá que contrastar, digamos que as teorías, ¿no? Sí, claro. Bueno, las teorías es sobre lo que hemos dicho, sobre Colón. Pero hablar lo que sea, lo que quieran ellos. Y entonces hay en Pontevedra una institución que pone una revista anual que no quiere que se escriba allí, que se dé su opinión. Ha dicho que no. ¿Entiendes? No quiero decir el nombre, porque no se debe decir. Pero no se practica eso ahora en este año. Mira, una cosa que podríamos aprovechar, ya que estamos aquí, por favor. Es, evidentemente, si hubiera patrocinadores privados, pues sería bueno, ¿no? Alguna empresa y tal que quiera aportar para cubrir los gastos de organización. Para cubrir los gastos, porque para nosotros no va a ser, desde luego. Claro. Es para cubrir los gastos porque, a ver, traer a gente de Alemania o de Italia o de Francia hay que contribuir y de Portugal, claro, pues hay que claro. Hay que contribuir con gastos de traslado, el billete, el alojamiento y tiene que llevarse un recuerdo también de aquí de Pontevedra, ¿no? Que han estado en el foro. Esto digamos que sea oficial, vale, ainda que teña algunha modificación se va a cambiar, se va a modificar colaboradores, patrocinadores y tal. En la parte azul es donde van a ir aquí van los colaboradores. Y aquí arriba va a venir lo de... Pero importante, ¿no? 520 anos da morte de Colón e os 120 de Celso García de la Riega. Que lle dirían a Colón se estuera vivo e poderan falar con eles? Vendría que tomar un vino con eles. Pero que lle preguntaría? Por que agachou a identidade? Por que... Bueno, yo le diría, porque en aquello se metió en medio de un océano con una casca de nuez, le diría hay que tener un par de esos para... Máis, eu creo que máis. ¿No? Tenía que ser gallego. Era un personaje curioso, porque además mucha gente, hay personas que opinan que lo de él fue una casualidad, que hubo otros que le dijeron cómo tenía que hacer y tal, cosa que para mí no es cierta, y realmente él tuvo que tener una iniciativa y un estudio del mar y de las corrientes y de los vientos para saber cómo, porque el problema no era ir, el problema era volver, porque el problema de ir lo tenían resuelto con los portugueses, porque los portugueses cuando iban a la mina, está en el Golfo de Guinea, el castillo de la mina, ellos iban costeando para ir allí, ¿no? Pero luego a la vuelta tenían que irse al mar abierto y coger los alisios y que lo llevaran para allí. Entonces él lo sabía, pero claro, la vuelta, yo me gustaría preguntarle cómo supo que la vuelta era así, cómo tenía que coger. Hombre, se supone que si hay unos corrientes en
en unas latitudes y tal, pues que van hacia el oeste, pues habrá otras que, La corriente del Golfo. que tienen que ser contrarias hacia el este, ¿no? Pero bueno, era una curiosidad que a mí... Sí, es una curiosidad que yo me gustaría preguntarle cómo supo que podía volver por aí. E o que cambiou o mundo, a primeira globalización mundial. Sí. No, y él lo que hizo fue instauró unas normas nuevas sobre viajar, sobre los viajes marítimos, ¿no? E incluso yo creo que fue de los primeros que tuvo un diario de a bordo, porque la mayoría de los capitanes y de los que guiaban los barcos eran analfabetos. Claro. Y no hacían diarios a bordo. Y yo creo que él fue, si no el primero, de los primeros que hizo un diario a bordo, diciendo todo por dónde iban, la latitud en la que estaba y todo lo demás, ¿no? Y todos los puntos que iba descubriendo. Y bueno, hizo muchas cosas, ¿no? Porque descubrió, por ejemplo, los eclipses. Un eclipse de luna le salvó en Jamaica concretamente de que el pueblo indígena los arrasara, ¿no? Porque decía que él sabía que iba a haber un eclipse de luna en ese momento y a los 2 días y tal, y entonces los amenazó con decirle porque se va a nublar, se va a apagar la luz y tal, y entonces vais a ser castigados y tal, y los tíos de tal, y comprobaron que hubo el eclipse y dijo, ostras, que está culto, que era judío tamén, le di todo. Sinto moitísimo, pero temos que deixalo aquí. Pero hai unha última opinión que quero que digan do que vostedes queiran decir do pase por hoxe por esta edición de Falemos. Empezamos por vostede, Juan Carlos. Que lle gustaría decir como resumen nun minutiño máis ou menos? Saludar a todos. A mí me gusta venir a tu programa, Falemos. Muchas gracias. Es un programa muy interesante y muy bueno, porque aquí es donde nació este proyecto. Muchas gracias. Se dijo aquí por primera vez, y tú has visto la tal, y era una cosa seria, y para que se guardara la fecha, la dije aquí. Y eso ya está, porque hoy me enteré que ya Valladolid está mandando cartas a preguntando, ¿sabes? Bueno, muchísimas gracias. Y gracias a ti. Encantados de poder colaborar. Yo lo que sí me gustaría es que la gente, las personas de Pontevedra y tal que estén interesadas, pues que se preocupen por el tema. En mayo va a ser el evento. Incluso que si quieren hacerse socios de la asociación se los agradeceríamos. Claro. Y yo creo que, para mí hay una cosa que es muy importante, ¿no? Y es que yo lo digo así, pero hay mucha gente puede pensar, bueno, este está exagerando. Cuando Celso García Arriaga enunció la teoría, puso a Pontevedra en el mapa. Correcto. Porque tuvo un desenlace no solo del Estado español o de Galicia o de Pontevedra, sino europeo y sobre todo americano. Todos los comités pro Colón que se crearon en distintos países y tal. Y esto, el evento de mayo, pues puede también ser algo parecido, porque si la cosa sale bien y los ponentes que hemos invitado y que nos confirmaron que sí, y al final siempre puede haber algún problema, ¿no? Pero bueno, vienen, pues será algo muy interesante y que también pondrá a Pontevedra en el mapa. Y ojalá apareceran documentos nos que se pudieran acreditar algún día en algún archivo que esté, sabe Dios dónde, o abandonado. El monasterio de Pollo. Tuve la ocasión, o la suerte, de haberlo visitado y tiene 12 sitios. La biblioteca es de grande, hay un montón de volúmenes. Claro. A lo mejor allí hay algo, pero no lo sabe nadie. Bueno, ojalá se descubra algún día, porque eso sería extraordinario para Galicia, para España, para Galicia y para Pontevedra. Lógicamente que nos pondría a nivel mundial como un feito histórico y un personaje tan histórico. Y también tenemos el proyecto, pero eso es más adelante, de que haya subvenciones para construir la gallega. 10 años. En 10 años. Ojalá. Don Guillermo García de la Riega, bisneto de Celso García de la Riega, Juan Carlos Blanco, foi un placer contar con vostedes. Lle desexo moitísimos éxitos que serán vos para Pontevedra e para Galicia, e hasta unha vindeira ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Gracias a ti. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos con don Guillermo e Juan Carlos Blanco.
Tamén con Fernando Pérez, portavoz do Partido Popular no Concello de Caldas, e con Joaquín Garrido, secretario xeral do Consello Regulador do Mexillón de Galicia. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite. A semana que ven máis e mellor se é posible. Gracias e saúdos. Adiós, adiós. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.